Personalmente creo que para acadar a igualdade de xénero aínda queda moito por facer en todos os aspectos da vida en xeral, tanto a nivel social como no mundo laboral, como no mundo do deporte, aínda que creo que se están dando moitos pasos nos últimos anos. Penso que a clave para lograr isto é a educación dende as idades máis novas, sen ter predeterminados roles ou actividades ou maneiras de actuar relacionadas co sexo, senón que cada un poida tirar un pouco polo camiño que realmente quer. Un exemplo que poría para demostrar que non existe a igualdade, por exemplo, teño visto no meu traballo como médico a diferente forma e educación de falar de determinadas persoas cando o médico que tiñan diante era un home ou unha muller. Moi distinta, a verdade é que é algo que sempre me chamou a atención.